O Galicia ve a los lorchos que é unha casa ante o novo líder, o que Toi Vigoa. Os boerenses perderon por un contundente 2-40. Esta fin de semana íanse a disputar tres encontros da Liga Galega de fútbol gálico, pero o temporal só permitiu que se xogara o duelo do Galicia ve a los lorchos ante o que Toi Vigoa. Os boirenses seguen sumando experiencia na competición, na que polo momento non coñecen a vitoria. Nesta cuarta xornada, os do Barbanza perderon de forma abultada ante o que el Vigo A, que atomou vista alegre por 2 a 40. O conxunto de Vigo tomou o mando do partido dentro do seu comezo, conseguindo as primeiras vantaxes. No minuto 20 os visitantes xa mandaban de forma clara xa que o luminoso mosaba o 0 a 10 a chuvia o vento e incluso a Saraiva fixeron acto de presencia no choque, endurecendo as condicións do mesmo, aínda que os vigueses non baixaron o ritmo e no minuto 36 mandaban por un a 21. Pouca resistencia puderon poñer os lorchos que se mediron ante o novo líder da competición que en ningún momento baixou o ritmo no encontro. Finalmente, o electrónico amusou o definitivo 2 a 40, Dura derrota polos boirenses que xa pensan no seu seguinte encontro. Esta fin de semana non haberá liga que se retomará a vindeira do 18 de novembro. O Galicia Belo Lorchos comezará nesa quinta xornada a súa liga e vivirá o seu primeiro encontro como visitante xa que viaxará a Tavigo para medirse ao independiente.